A Aba dun Outeiro, sobre o Val de Lemos, acolle un dos museos etnográficos da vida señorial máis importantes de Galicia, o Pazo de Tor. Un edificio de estilo barroco con características neoclásicas remodelado no século XVIII e que na súa época de esplendor no século XIV contaba con xurisdicción civil e criminal. As orixes de Tor están ligadas ao linaxe dos Garza ata a súa donación por parte da última herdeira á Deputación de Lugo en 1993, coa condición de abrir as súas portas de xeito gratuito ao público e manter o mobiliario e obras artísticas segundo o establecido. No edificio está diferenciado o baixo andar que alberga as dependencias do servizo, ademais de cocheiras, adegas ou as cortes dos animais. No primeiro andar sitúase a residencia dos donos do Pazo, con 5 salóns, habitacións, despacho, aseos, 2 comedores e capela de dobre altura. Desde un balcón tamén pode verse o labirinto barroco formado por 4 espirais disposto no espazo da horta. O edificio tamén alberga unha grande biblioteca de case 3.000 exemplares editados entre os séculos XVI e XX, ademais dunha sala de música con curiosos instrumentos como un claviórgano Longman and Broderick ou un pianoforte colar e colar. Toda esta distribución inmobiliaria orixinal en excelente estado de conservación fai que sexa un lugar ideal para coñecer a vida dos pazos galegos, polo que a Deputación converteuno en museo etnográfico, pasando a formar parte da rede museística provincial no ano 2006.